Nós, como organización sociopolítica, non só falamos de salario ou de permisos retribuídos, falamos de outras cuestións que atinsen o ámbito do traballo e, neste caso, por iso, hoxe fixemos esta xornada. 98,9% das mulleres na actualidade padecen algún tipo de acoso no seu posto de traballo, independentemente do que o perciban como tal. Vale? Por eso, os delegados, as empresas, os comités de empresa, o comité de seguridade, se existen, deben ter en conta que é un acoso sexual para identificalo, porque se non sei o que é acoso por razón de sexo sexual, é que xa non o vou facer nin caso. E non podemos minimizar. E tampouco podemos magnificar. Pero que sí hai que actuar. En primeiro lugar, hai que escoitar a vítima, vale? A escoitar a vítima, sempre, sempre. A vítima, a veces non se ve vítima. Por iso hai que saber detectar de forma organizada que é un acoso sexual e un acoso por razón de sexo. Si ela non quere denunciar, vou a ser eu quen denuncie. Que ao mellor incluso a meto nun fregao. Pois claro que a vas a meter nun fregao. Pero supoño que todos concluiremos que cando os datos, os indicadores son de certa intensidade como podría ser este, non queda outra. Estaremos de acordo, non? Pois hai que mollarse. A violencia é problema de todos, Esta organización ten que ser contundente con ese tipo de comportamentos e de actuacións. Aquí non se vai a defender a ninguén porque non hai ámbito privado de ningún tipo, repito, nese tipo de comportamentos. É imprescindible organizarnos de xeito colectivo para afrontar este tipo de situacións.